3 palabras usarías para definir a Investigal? As palabras que definen que para min Investigal son comunidade, loita e dereitos. Investigal en 3 palabras ou 3 temas. Compromiso, investigación e bo rollo. Hola a todos. Para min Investigal é unión, loita e futuro. Unha, organización, porque están moi ben organizados. 2, traballo, porque traballan moitísimo. E 3, aínda que sexan 2 palabras, a que definiría é bo rollo, porque a verdade teñen un rollo caralludo. Vale, pois a ver, dime 3 palabras que te inspire Investigal. Pois para min a primeira foi esperanza. Para min Investigal, sí, deume esperanza e creo que é esperanza. Así que esa é a miña primeira. Vale, a miña primeira é loita. Sempre estamos aí. Total, pégache moito a ti. Sí. Bueno, pois a miña segunda, sí. A miña segunda creo que tamén me pega moito a min é igualdade. Creo que Investigal significa igualdade a moitos niveis, así que esa é a miña segunda. Totalmente. Vale, a miña é compañeirismo, porque durante estes anos pois atopei moitos compañeiros, compañeiras que agora xa son pois amigas. Total. Vale, terceira. Pois, a terceira, pareceme raro que non salira xa, é futuro. Futuro tamén é a miña, futuro. Eu creo que seguro que... En só 3 palabras, pois as miñas son ilusión, convicción e compañeirismo. Larga vida Investigal. Bueno, boas a todo o mundo e moitas felicidades a Investigal por eses 5 anos. Eu escollería para definir Investigal 3 palabras. Por unha banda, solidariedade, porque isto, bueno, construíuse con moito traballo de moita xente, de xente altruísta, e penso que hai que valorar ese esforzo. Diría tamén que comunidade, nun sentido moi amplo, quizáis fora incluso do que serían as fronteiras naturais de Investigal, non? Quero reivindicar aquí a comunidade que se fai tamén estando no exterior, estando pois facendo investigación fora, pero mantendo o contacto coa comunidade investigadora galega a través de Investigal. Por outra banda, pois futuro, porque creo e confío e agardo que a Investigal lle quede moito futuro e moi bo por diante. Unha aperta.